Chámame Joseba Muruzábal, son pintor, actualmente vivo do muralismo. É curioso porque xa cando comecei co muralismo, porque con 14 anos eu estive, pois de pequeno facía grafitis e con 14 anos xa me contrataron no colexio ao lado da miña casa para facer un mural, na parte infantil. Entón, comecei co muralismo e estou co muralismo no medio. Estive moitos anos facendo traballos de locais, pintando cuadros, facendo moito encargo, da pintura, da miña propia pintura, é dicir, das temáticas personais dos meus cuadros, nunca vivín, sempre vivín de facer encargos ou de facer traballos en locais, de decoración. E ata que comecei en 2016 a facer murais dos cuadros da Fenómenas do Rural, das Superaboas, non empecei a vivir da miña obra personal, porque ata ese momento sempre vivín de facer encargos ou facer retratos, pero nunca era a miña propia obra. Cando pintaba os cans, meus amigos e seus cans, pois non vendía esos cuadros, e os propios cuadros das Superaboas, de Fenómenas do Rural, tampouco se venderon, son cuadros bastante grandes. Entón, sempre tiven que facer outras cousas para poder vivir da pintura. Pero, cando comecei a pintar en 2016 os murais de Fenómenas do Rural, pois todo cambiou. E iso abriume unha porta moi amplia para facer todo tipo de traballos en fachadas e remunerados, que iso é unha fantasía. Eu teño varias maneiras de traballar o mural. Pois un é por encargo, por exemplo, encárganme, queren un tema en concreto e xa me encargan un tipo de imaxe, queremos esta imaxe dos anos 50 que representa mulleres e non sei que. Vale, pois collo unha foto de arquivo e intento facer o mellor que poida. Despois teño o meu traballo que é máis personal, que é o traballo das Fenómenas do Rural, as mulleres con superpoderes de Galicia, que é un traballo que se basa nunha valoración da realidade un tanto exagerada. Aquí en Galicia temos un rural moi feminizado, e a maior parte destas mulleres comezaron a traballar xa con 12 anos de maneira oficial, real, todos os días, deixando as escolas. Entón, encontrámonos cunha xeración de mulleres que con 70 ou 80 anos siguen traballando a terra e siguen día a día facendo labores que para moitas persoas non serían capaces porque non teñen ese nervio no corpo de telo feito toda a vida. Entón, ese é un traballo que levo xa moito tempo, que empecé a facer primeiro en cuadros e que despois din os saltos murais. É un traballo máis personal, ou quizá que cando, por exemplo, agora estou pintando un mural nun museo, estou facendo unha imaxe que xa me deron, que é moi bonita e a disfruto moito pintando, pero unha imaxe que xa non parte de algo meu. Entón, nos murais encontrome que teño moitas maneiras de traballar e ábrense moitas posibilidades, porque, vale, eu teño o tema das Superaboas, cando vou fora de Galicia, que moitas veces pedíronme que fixera Superaboas, bueno, eu chamolle Fenómenas do Rural, pero comúnmente Superaboas, eu negueime, porque consideraba que Galicia era o contexto onde tiñan que facerse estes retratos, porque non é unha cuestión de que eu elixa a estas mulleres maiores porque fagan unha cousa excepcional na súa vida, sino é por un recoñecemento a un traballo diario, a excepcionalidade do traballo de día a día, que fai que de maiores teñan esa superenerxía. Entón, claro, eso encontro que penso que dase neste minifundio, neste territorio minifundista, onde as mulleres e as familias teñen a súa propia horta ao lado da súa casa. Nunha cidade non vas a topar unha muller de 85 anos que se atreva a subirse unha escaleira e podar un árbol, porque non está acostumbrada a facelo. Entón non veía moi lóxico sacar esa serie e descontextualizar a idea que eu tiña. Entón, aí comecei a buscar outra maneira de pintar fora. E collín, por exemplo, eu colecciono bonecos, dende fai anos, teño unha colección moi grande de bonecos, e cos bonecos, se vou a pintar a Barcelona, pintei en Hospitalet, e ali fixen un casteller de bonecos, porque o que quería representar nese mural, por exemplo, eu que non quería era pintar unha superaboa ali, e quería ir a pintar ali, e tiña que buscar outra idea e algo que me motivara a mí personalmente para facer algo que despertara interés ali e que tamén o despertara en min. Entón, ocorreuseme facer un casteller de bonecos
Claro, os bonecos cada un é dun universo diferente, Hospitalet é unha cidade cunha densidade de población moi grande, das máis grandes de Europa, ten unha emigración, un nivel de migrantes altísimo, entón, pois, é unha cidade construída de moitos parches geográficos e o Castellet refleja eso, pois unha Cataluña construída a partir de diferentes puntos geográficos, diferentes universos. Entón, aí, como que abrín tamén un tema cos bonecos. Entón, cando vou a pintar un mural fora de Galicia ou sexa en Galicia, o máis importante para min é ver o contexto. Ter un contexto e saber o que teño que facer aí. Ás veces o contexto levame a facer algo moi personal, outras veces a coller unha imaxe que xa é dada do sitio, pero sempre intentar que a xente que ve ese mural nesa localización, nese sitio específico, teña máis interacción coa obra que o mira no móvil. Quero dicir, unha persona cando ve o meu mural, pinto un mural en Francia, por exemplo, nun barrio de París, dun barrio de Reims, en Chatillons, pintei ali un mural, e se ti ves o mural e coñeces a miña obra, pois ao mellor non te chama moito a atención porque non entendes moi ben o que está pasando aí, pero para a xente dali, dese barrio, sí, porque as imaxes das que estou partindo forman parte da súa historia. Entón, é un mural contextualizado, non? Entón, é importante que eu creo que a mirada importante é a das persoas que disfrutan o mural. Esa é a mirada que me importa. Bueno, que tamén a min é unha maneira coa que eu xogo e gústame, non sei se é porque me gusta, non lo sé, pero bueno, procuro eso, procuro ter moito cuidado con, se vou a un sitio, informarme do que está pasando ali e ver de que maneira podo abordar un tema, pero que non teño temas en concreto, pode ser calquer cousa. Cando comecei a facer murais, só facía superaboas, pero como me chamaron para facer superaboas e negueime a facelas, pois entón fun buscando novas vías, e agora é que non teño ningún tipo de tema. O tema é como abordar o traballo. Iso é o que une a miña maneira de facer. Fasme esta pregunta fai 15 anos, eu che diría non, a miña obra en que afecta a xente? Pois non teño nin idea, non sabría en que afecta a xente. Cando pintaba a serie dos cans, que era unha serie dos meus amigos e seus cans, pois era unha serie tan persoal que o que máis lle afectaba era o meu entorno máis cercano, que era os rapaces que eu pintaba, os meus amigos. E non sei, dende fora, que tipo de repercusión podería ter, pero agora, dende fai moitos anos que estou coa serie de Fenómenas do Rural, o impacto social o vexo clarísimamente. Nos carnavais hai xente que se disfraza das superaboas, moita xente, o sea, non é que me manden unha foto un día, non, todos os anos, en moitísimos pueblos, hai pandillas de xente que vai disfrazada de diferentes mulleres dos meus murais. Nos colexios chámanme, pois moitísimos, bueno, todos os anos chámanme de colexios que fan traballos en relación ás mulleres, moitas veces vou ali a falar, é dicir, eu noto que hai unha xeración de nenos que se están criando non só coa miña obra de Fenómenas do Rural, senón tamén con obra de outros muralistas e de outros artistas plásticos, que nos colexios as actividades, pois, moitas veces organizadas dende as AMPAs, funcionan moi ben para visibilizar artistas e que vayan a dar a coñecer a súa obra, pero, bueno, no meu caso en concreto, eu alucino moito porque fan moitísimos traballos sobre as Fenómenas do Rural. Porque, claro, aquí en Galicia, se te vas xa non che falo de nenos de cidade, pero nenos de vilas, todos teñen unha vinculación directa co rural, case todos terán, poden ver reflexado nos meus murais e nos meus cuadros a identidade das súas aboas. Entón, o ven moi directo, e como a linguaxe é moi cercana a eles, porque eu fago moitas referencias a debuxos animados, pois a Naruto, a debuxos que eles ven, Son Goku, bueno, Bola de Dragón, entón hai unha mezcla entre entender o concepto de superhéroe, non, o de, pois, como podería ser un guerrero do espacio, non, como Goku, e ver a túa abuela, sabes? Aí hai como unha mezcla aí que fai o neno que cuaja moi ben, e funciona, pois non sei,
sei que sí que ten un impacto. As fenómenas do rural en Galicia teñen un impacto. Fai pouco saliu unha pasarela en non sei onde que salía co do mandil. A ver, eu non creo que fora eu non son o que puxen o mandil en valor. O mandil en valor o puxeron as mulleres que o levaron toda a vida posto. E o poñen todos os días do ano. Eso é unha forma de poñer en valor o mandil. Eu, claro, evidentemente, como a retrato e todas van con mandil os 7 días da semana, pois é o super traxe, non? Por así dicilo. Pero eso, que como que hai moitas cousas onde salpiquei que eu doume conta que sí que influenciei, de alguna maneira. Con outros traballos non, con este sí que o vexo claro. Teño, non sei, estou super contento co resultado. Cando comecei a facer isto e cando se me ocorreu a idea, non pensei que fora a coller estas dimensións. Tampouco pintaba murais, e no momento en que pintei o primeiro mural, disparouse o tema, porque visibilizouse dunha maneira que hasta ese momento non estaba. Nunca tivera unha participación activa en defensa de causas sociais dende a pintura. Si que fun a manifestacións, pero nunca tive unha participación activa dende o meu traballo. E cando alquilei este espacio con 2 persoas máis, claro, a maneira de ver as cousas e a maneira de traballar é diferente. Cando tiña un espacio pequeno, pois traballaba eu, facía os meus cuadros. O ter un espacio grande invítame a colaboración. Entón, xusto estamos en tema de, xusto nun momento históricamente perturbador, co tema, co genocidio que hai en Gaza, e aproveitei este espacio para montar obradoiros participativos onde facemos pancartas. Entón, eu estou en todos os obradoiros e por aquí vai pasando moitísima xente, se van facendo moitísimas pancartas, fixemos exposicións, outras pancartas danse para que se leven a institutos, e as vamos deixando. O que nos interesa é que as pancartas se movan, non as faixas. Entón, como o espacio fai que un traballe dunha maneira diferente. Ter un espacio grande invita a traballar con xente. O traballar con xente invita, a min invitoume a meterme no activismo social, pois xa sexa co tema de Palestina ou co tema de Altri. Era algo que estaba moi fora do meu pensamento fai 5 anos. Dime que vou a estar pintando pancartas cada 3 fines de semana. Pois diría que non. E agora, teño unha fábrica moi potente así de Galicia que Toldos Gómez danos moitas obras de toldos para poder facer pancartas. Temos xa xa levamos 1 ano e medio, 2 facendo pancartas, entón vamos tendo como xa unha xente que se implica sempre, hai como... se está convertindo nun movimento. Penso que este espacio é moi importante para que isto suceda.